Flotilla Sumud Global, segunda expedición. Primavera 2026. Navegamos. Cando se rompen as promesas, navegamos. Non nos calarán, non nos pararán. Navegamos para Gaza. O mundo está a erguerse pola Palestina. Únete á maior mobilización civil pola Palestina. En resposta a un chamamento directo de Gaza, a flotilla Sumud Global prepárase para navegar de novo con milleiros de participantes, máis de 100 barcos e obxectivos ampliados. Os gobernos e as forzas de paz volveron fallar. O bloqueo ilegal de Gaza continúa. O cesamento ao fogo é unha mentira e a poboación civil segue atrapada, indefensa e sen acceso humanitario. A flotilla Sumud Global existe porque o xenocidio non se detén con anuncios de cesamento do fogo. O resultado dunha diplomacia sen capacidade coercitiva son máis de 2 millóns de persoas baixo ameaza de escaseza, desprazamentos e o reinicio da violencia. Máis de 20.000 palestinos precisan de evacuación médica urxente. Aquí é onde entramos nós. O pasado setembro, a flotilla Sumud Global zarpou para romper o cerco, establecer un corredor humanitario e desafiar o bloqueo marítimo. Foi interceptada no mar, pero aínda así conseguimos avances reais. Durante as 11 horas que o exército israelí estivo a perseguir a flotilla, os pescadores palestinos accederon ás súas augas por primeira vez en anos. Alén diso, conseguimos construir un movemento masivo a favor de Palestina en tanto a flotilla navegaba. Esta primavera Volvemos con máis forza para reconstruir Gaza. Para reconstruir Gaza. Esta segunda expedición non ten só como obxectivo romper o cerco e entregar unha axuda humanitaria que pode salvar vidas, senón tamén establecer a presenza civil continuada. Equipos médicos, persoal de enfermaría, profesorado, ecoconstructoras e acompañamento civil desembarcarán para traballar xunto ao pobo palestino en tanto este continúa a sufrir os ataques do réxime israelí e comeza a reconstruir os sistemas sanitarios e a infraestructura básica destruídos nos últimos 2 anos. O importante non é quen embarque, o importante son as millóns de persoas de todo o mundo que están dispostas a decir xa chega. Xente preparada para asumir a responsabilidade que gobernos e institucións non asumen, saír ás rúas e exixir un cambio. Este momento da historia require a participación colectiva. Guiada pola firme loita da liberación do pobo palestino, a nosa coalición de xente común e movementos sociais está a mobilizar comunidades de todo o mundo. Xuntas erguémonos contra o apartheid, o racismo, o imperialismo, o colonialismo, o ecocidio e todos os sistemas de opresión. Non nos calarán. Non nos pararán. Colabora, contribúe. Colabora. Necesitamos urxentemente o teu apoio para financiar as nosas expedicións marítimas e terrestres e impulsar o movemento global para romper o cerco ilegal. A flotilla Global Sumud mobilizará máis de 100 embarcacións e miles de persoas nunha das mobilizacións civís mariñas máis grandes da historia. Faremos historia porque ningún barco arribou ás costas de Gaza en máis de 20 anos. O teu apoio axúdanos a romper o cerco, confrontando directamente o bloqueo ilegal e confirmando o dereito do pobo palestino a acceder á súa costa e ao mundo alén dela, como calquer ser humano. Entregar axuda humanitaria esencial para a vida, incluindo alimentos, leite infantil, material escolar e medicamentos a gran escala. Despregar personal sanitario, axudando os hospitais, dos cales máis do 60% permanecen fora de servicio, ao tempo que 12.000 crianzas precisan cuidados médicos urxentes. Establecer unha presenza civil desarmada para disuadir a violencia, documentar as violacións e estar xunto ás comunidades locais. Colaborar na reconstrución, acompañando o pobo palestino nas primeiras fases da reconstrución de fogares, escolas e hospitais. Denunciar a complicidade internacional expondo a connivencia que permite o bloqueo e mobilizando a sociedade civil mundial para exixir responsabilidades. Impulsar o activismo de base transformando a flotilla nun catalizador de movilizacións coordenadas por terra e mar, amplificando as voces palestinas e empoderando a xente do mundo todo para actuar onde gobernos e institucións fracasaron. Cada contribución axuda a que esta misión sexa posible. Cada acto de xenerosidade, por pequeno que sexa, crea un impacto real e duradeiro. Cada pequena contribución pode axudar a reconstruir unha vivenda, a escolarizar unha crianza, a financiar unha cirurxía ou a axudar a alimentar unha familia. Ti podes cambiar o curso da historia.